Imos falar do pobo de Arzádegos, que pertence ao concello de Vilar de Bos e á comarca de Verín. A explotación que máis se leva a cabo neste pobo é a gandaría. A media de idade está entre os 50 e os 55 anos. Isto lévanos ás porcentaxes de que a xente de mediana idade cubre o 55% da poboación. A xente maior cubre o 40%, mentres que o 5% restante cubreno os nenos. Por outro lado, a porcentaxe de casas habitadas é dun 55%. Agora imos falar do sector primario. Empezando por agricultura, debemos destacar que o tipo de territorio que predomina é o monte. En cuanto aos cultivos, os que hai son para o consumo propio, como patacas, tomates ou millo. En canto á gandería, a que hai é a extensiva, xa que hai grandes extensións de praderío. En cuanto á silvicultura, predominan os castiñeiros e os carballos, aínda que por o tipo de territorio sí que poderían plantarse outras árbores autóctonas. A apicultura. Hai un par de veciños os que se dedican a iso, polo que sí que é verdade que podería darse en maior cantidade. Agora vamos a falar do sector secundario. Non hai industria alimentaria en sí, pero polo que respecta á gandería podería darse, xa que hai territorio suficiente para instalar este tipo de industrias e para criar animais. Panadería houbo nun pasado, polo que supomos que non habería problema en volver a instalar. Industria de metal. Neste caso non hai, pero tampouco podería darse por falta de recursos. A industria téxtil, no que respecta á man de obra, sí que podería darse. Química. Non hai, pero xabróns artesáns poderían elaborarse. En cuanto á construcción, hai un par de veciños que son donos de empresas de construcción, que non traballan exclusivamente no pobo, pero que sí que hai gran cantidades de casas que poderían reformarse. Artesanía. Podería aproveitarse a pel dos animais da industria alimentaria para confeccionar prendas. Agora pasamos a falar do sector terciario, o comercio. Hai dous bares, e nun pasado houbo dous establecementos nos que se vendían alimentos, que poderían volver a abrirse. Actualmente dase o comercio mediante a venta ambulante, como en camións de congelados. Médico. Neste caso non hai, pero tampouco podería habelo por a cantidade de veciños, que non cubren a demanda. Escola e garderías. Non hai e non podería haber, xa que apenas hai xuventude. Transportes. No caso de que a industria saíse adiante, sí que sería necesario o transporte, como por exemplo os camións. Ademais, no pobo hai xente que ten ese carné. Residencias e centros de día. Non hai ningún dos dous, pero a cantidade de xente maior que hai cobre esa demanda perfectamente. Ademais, hai un edificio que acostumaba ser a escola que moi probablemente podería utilizarse como centro de día. Turismo. Non se explota, pero podería facerse sendeirismo ou actividades ao aire libre. Hai unha ruta existente denominada a Ruta do Contrabando, e a proximidade coa fronteira portuguesa podería beneficiar o turismo. A vivenda. Unha forma de incentivar esa volta e perpetuación sería utilizar a construcción para reformar as vivendas e o resto das industrias e traballos do sector primario como creadores de postos de traballo. Cultura. Imposible crear un centro de ocio ou concertos debido á falta de xente e os recursos. Como conclusión, a base desta revitalización sería a creación de traballos. Unha vez conseguido isto, a xente comezaría a sentarse no pobo e a darlle a vida que algunha vez tivo.